Armadores de cerco alertan do uso de dinamita para pescar sardiña na ría de Arousa, unha práctica proibida en Galicia. Uns traballadores do mar denunciaron recentemente o uso de dinamita para pescar na ría de Arousa. Esta forma de pescar está proibida en Galicia dende comezos dos 2000, pero nos últimos meses está volvendo o mar para capturar sardiña dunha forma máis sinxela. Fun un dos que estuvo luchando ca dinamita ca Guardia Civil, eh, co señor Landín, que era o conselleiro de pesca, no seu día se radicou a dinamita total, total de Galicia. Eh, ahora, con unha disculpa de que andaban botando uns petarditos para asustar os arroaces que estaban facendo bastantes averías, averías no nos aparellos, pois a cousa parece que se foi marchando das mans. Sinala que hai audios nos que se escoita como mariscadores ribeirenses denuncian estas prácticas que se converteron en habituais. Que din, que empezaron que levan todo o ano uns barcos botando deles din, dinamita, pero eran uns petardos, devían de ser uns petardos que se que se que se lle botaban para asustar os arroaces. No? Pero bueno, eu creo que se lle foi das mans a toda esta xente empezaron así e viron que lle daba resultado xa botando xa sardinha e empezaron a cargar un pouquiño de cando en vez un pouquiño máis a, máis a man. Pérez afirma que é imperdoable o ser unha práctica prohibida e despois de recuperar o bo estado da sardiña, unha especie que estivo a piques de desaparecer das augas galegas. E agora que veñan catro desalmados, non son catro, que parece que son ainda unha cuadrilla bastante boa, se aí no vídeo, son todos, os, eles din que os de Ribeira non son, que o din aí claramente, non o din os que están na navalla, que xe está facendo un daño tremendo, porque vai nos a deixar sordos ou lle vai a, a fastidiar os tímpanos, eso xa, eso xa é demasiado. É que din, os mariñeiros din que posiblemente sean os da parte tirando a Vigo, tirando a Vigo. Bueno, eso hai que averigualo, hai que averigualo. Pero eu dixo que quem ten que saber todo eso son os mesmos compañeiros. Ou que lle reclama que actúen para evitar que se siga producindo esta pesca con dinamita. Que non permitan facer esas barbaridades ao lado deles e despois lle pido a todos os patróns maiores quens, que saben, como, como todos nós, pois xa sabes en toda España o destes, o destes vídeos cos que saliron, que están postos en toda España. Conocen esta versión como todos, que se fajan cargo de facer reunión nas súas cofradías, tanto o patrón maior como representantes do cerco, que se fajan cargo e que as asociacións como Cerqueiros Galegos e a Cerga fagan fronte a esta situación. Pérez lamenta que se volvan a dar estas prácticas logo de erradicarlas durante tantos anos. Non hai que levar nada para o mar, nin fai falta nada hoxe para o mar. Hai grandes aparellos, hai moitos aparatos, hai os barcos, eh? Eh temos de todo, temos de todo o que non tiñamos antes, cando se facía todo esas barbaridades que fixemos. Eh hoxe estes rapaces novos teñen de todo que se deixen de facer estas barbaridades, eh? Que se deixen de facer, que non llo permitan a ningún compañeiro. O armador sostén que é preciso que os mariscadores que o denunciaron entre o sector o poñan en coñecemento da Garda Civil e das confrarías para que actúen.